O se esta firma coa alcaldesa é un proxecto de rehabilitación dun centro deportivo que vai a garantir que as veciñas e os veciños de Meis teñan un equipamento que permita non somente a práctica do deporte, sino tamén outro tipo de iniciativas sociais e culturais que esta dotación vai a permitir. E ademais cumprindo as máis exixentes reglas de eficiencia enerxética e garantía de salubridade. É un día importantísimo, queremos darlle grazas á Diputación por seguir axudándonos a cambiar o noso concello, a seguir avanzando, e estou convencida, Presidente, que efectivamente vamos a inaugurálo pronto, ou a finales deste ano seguramente, ou principios do que ven, pero o antes posible, porque para nós é moi importante e xa estamos desde o concello traballando en licitar a obra. Reacpón é a maior inversión feita nunca pola Deputación de Pontevedra con un plan extraordinario, dotado con 26 millóns de euros, neste caso, o proxecto de rehabilitación do Centro Deportivo de Meis ten unha inversión de máis de 507.000 euros, e van a permitirnos que poidamos decir que esta provincia é unha grande referencia, dando resposta aos novos modelos de implementación de a transformación da nosa provincia.